Ola, son Carlos Otero, técnico de investigación do INCIPIT, especialízome, entre outras cousas, no traballo con gradiómetro de tipo Fluxgate, que é unha metodoloxía de investigación baseada no estudo das anomalías magnéticas que poden indicar a presencia de estruturas arqueolóxicas, pero tamén de outro tipo, como é o caso dos enterramentos e outros eventos relacionados coa memoria histórica. Nos achegamos a Campo de Cerros en esta ocasión, digo, porque veño tamén como traballador, técnico de investigación do INCIPIT, do CSIC. Nos achegamos aquí a Campo de Cerros con este equipo, pues un pouco para complementar o traballo de prospección, intentar axudar na investigación e na procura de enterramentos bueno, de restos de represaliados en Campo de Cerros. En concreto, o meu traballo céntrase nunha prospección xeofísica previa, como vos comentaba, cun gradiómetro de tipo Fluxgate, no amplio área no que se supón que deberíamos atopar, o no que sabemos que estaba o enterramento dun dos represaliados no ano 36. Este equipo nos permite facer un mapeado das anomalías magnéticas que nos poden axudar un pouco a pechar onde buscar. Bueno, en este momento estamos nunha fase moi inicial, estamos empezando a facer estas prospeccións, a traballar nas primeiras áreas de interese, estamos empezando a examinar un pouco as resultas, non? En este momento do traballo, esta mañán tomamos os datos co gradiómetro no campo, fixemos as medicións, esta é parte do equipo, lle falta a parte, digamos, máis importante, que é a dos sensores que rexistran os cambios no campo magnético, e o que facemos agora é baleirar os datos nun ordenador con un programa determinado, que é o que falle, bueno, pues facer visibles a ollo as resultas, non? Aí onde podemos realmente valorar as resultas do traballo. Estamos aínda en esa fase. A parte de baleirar, tamén temos que facer un tratamento, un proceso dos datos, que é o que empezaremos a facer agora. E, bueno, conforme vamos tendo resultados cada día, pues vamos modificando un pouco a estrategia de traballo, esa é a nosa idea, non? Empezar con isto, que é digamos, o zoom máis amplio de traballo, e logo ir concretando en función das resultas que van saindo cada día e atacando lugares moi precisos xa con outras técnicas tipo detección de metales, tipo incluso realización de sondaxes arqueolóxicas. Realmente, para min é moi difícil distinguir entre a parte persoal e profesional destes traballos, na medida en que como persoa, como ciudadano, considero que hai que facer unha xusticia social, unha xusticia canto á memoria das persoas que foron asasinadas sin xuízo previo en este momento, pero profesionalmente entendo que tamén un centro de investigación ten que axudar a aqueles que queren, bueno, pues un pouco facer unha xusticia social sobre este asunto, non? Entón, para min é moi difícil distinguir o profesional do personal. Síntome obligado nos dous sentidos. Penso que como arqueólogo profesional debo apoiar este tipo de iniciativas e como persoa tamén me sinto inclinado a apoiar ese tipo de iniciativas. Non é unha decisión política, é unha decisión realmente case que técnica tamén, porque penso que teñen os mesmos dereitos quenes están investigando neste tema como os que tiveron anteriormente os que, bueno, pues fixeron honra dos seus falecidos no outro bando, non? Agora o que estamos facendo un pouco, desde o meu punto de vista, equilibrar esa balanza. Eso ten unhas exixencias técnicas que entendo que como calqueira investigador pues debe atender a elas, non? Incluso desde un punto de vista non político. O traballo en Campo de Cerros é, por unha parte, especialmente interesante, porque, bueno, a min personalmente interésame esta vinculación entre os sindicatos e os traballadores ferroviarios e a represión e, bueno, o seu rol dentro da resistencia, a escasa pero significativa resistencia en Galicia ao golpe de Estado do 36. Por outra banda, tamén é un traballo moi complexo, porque estamos, como sabedes, nun contexto difícil para o traballo técnico, non? Estamos falando de localización de enterramentos en espacios moi amplos, xúntase o alto interese coa alta dificultade en este caso, non? Ambas cousas teñen o seu lado bon e o seu lado malo. Tamén é moi interesante para min e para todos os que estamos traballando aquí un pouco facer a avaliación das metodoloxías empregadas, non? Non é igual empregar esta metodoloxía nun espacio moi pechado, como temos feito en outros lugares, un espacio moi pechado con información moi concreta sobre o que aconteceu, que empregala en espazos moi abiertos, de grande superficie, con informacións polo momento e polo de agora pois menos precisas, non? Máis dependentes da memoria de cada un. Entón, metodolóxicamente tamén é moi interesante para nos traballar aquí. Vamos a sacar conclusións que poden servir para espacios semellantes a este, non? Adoitase traballar en espacios máis limitados, máis pequenos. Para min, como arqueólogo educado na arqueoloxía da paisaxe, o ámbito no que traballas, a extensión dese ámbito é algo relevante, non? Tamén.